Saúdos, benvidos, chegan as xornadas de folclore, probablemente unha das citas máis esperadas do verán cultural en moitos concellos de Ourense, por non decir na súa totalidade. E con nós temos a Xavier Álvarez, benvido Xavier, coordinador das xornadas, e unha das persoas que está traballando intensamente ao fronte dun equipo no que hai moitas persoas traballando estes días, non? Así é, levamos, bueno, agora xa vísperas de empezar o festival, dando os últimos retoques, pero, bueno, levamos meses traballando na organización deste festival, desta nova edición. Un festival que chega aos 40 anos, 40 edicións. Solo houbo 2 anos nos que non houbo xornadas, pero 40 edicións son moitas. 40 edicións, 2 anos que a pandemia do COVID cancelou o que tiñamos previsto, e 40 anos traendo grupos de todo o mundo, levándoos por toda a provincia, alá lugares que seguramente nunca máis van poder ver grupos destas procedencias. O obxectivo das xornadas, ese espírito co que nacía, mantense, que é o de achegar os concellos algo que dificilmente de outra maneira van poder ter acceso, non? Espectáculos de primeiro nivel. Exactamente. A Diputación ten a misión de dinamizar a provincia, os concellos pequenos, que temos moitos e cada vez con menos poboación, menos recursos, nunca van poder ver ou traer eles, organizar eles espectáculos deste calibre. Traemos grupos de todo o mundo, de primeiro nivel, en colaboración con outros grupos que teñen un coste bastante alto, e a produción do espectáculo que montamos cada noite en cada localidade tamén é un coste alto. Se non fose así, concellos pequenos, como poden ser en Trimo ou Manzaneda, por poñer exemplos, na vida poderían ter estas oportunidades. E os veciños, obviamente, non poderían verlo. Vamos coa edición deste ano, lembramos as datas, en 16 concellos van a percorrer, non? En 16 concellos da provincia, cabeceiras de comarca, empezamos en Allariz, en Ban e en Bande o día 12, a ceremonia de inauguración será o luns 11 no Teatro Principal en Ourense, iremos a Manzaneda, a Maceda, se queres digoche todos, Manzaneda, Maceda, Viana, o Barco, en Trimo, Verín, a Rúa, o Carballiño, Castro Caldela, Xinzo, Celanova, Tribes e, por último, o día 19 en Ourense, rematamos en Ribadavia, o día 20 de agosto. En cada un deses concellos, bueno, cada noite desos días vai haber actuación en 2 lugares diferentes. En 2 lugares, exactamente. O que facemos, pois sí, duplicar equipos de montaxe, de son, escenarios, dividir a organización do personal noso a un lado e a outro, e os grupos, o que facemos é enviar 3 grupos a cada localidade. O espectáculo vai estar dividido en 2 pases para cada grupo, que lles vai a permitir ofrecer espectáculos de folclore do país. A diferencia do que coñecemos aquí en Galicia, os grupos galegos, pois facemos folclore galego, estes grupos traen folclore de todo o país, pois imagínate Argentina, co grande que é, a zona andina, a zona da Pampa, folclore moi diferentes. E iso, Chile, por exemplo, vai a traer folclore continental e folclore da Illa de Pascua, americano e oceánico. Polo tanto, son espectáculos completamente como se fixésemos 6 grupos en vez de 3. Este ano, vamos a repasar quenes están, Argentina e Chile, que mencionabas, tamén Filipinas, Irlanda do Norte, Ucraína e Xeorxia. E Xeorxia, exactamente. Folclores moi diferentes sempre, moi diferentes, moi variados, e iso é unha das premisas que temos no noso festival sempre, que é ofrecer un espectáculo que sexa moi ameno ao público, é un espectáculo moi familiar, onde vai pais, abuelos, fillos, todos, de todas as idades, e que non se limita, son pases, pois eso, de 10, 15 minutos cada grupo, e enseguida se vai dun sitio a outro, e permites viaxar, é como estar vendo a televisión e cambiar de canal cada pouco. Detrás de todo isto, hai un traballo moi complexo que se leva a cabo durante todo o ano, porque estas agrupacións, vir desde Chile a Ourense e fin,
non é. Non é así. Forma parte da súa xira, igual por diferentes localidades europeas, hai que encaixar datas... Exactamente, poñerse de acordo cos outros festivales, cos grupos, avións, autobuses, residencia, visados, permisos de, pois, por exemplo, Ucrania, están en guerra, son grupos de xente nova, estudantes, 18, 20 anos, tuveron que pedir un permiso especial ao exército, ao goberno ucraniano, para poder sair do país. E nós tuvemos que justificar que iban a estar aquí facendo unha actividade cultural. E non solamente aquí, claro, van a estar en outros festivales. O que te dicías, desde o ano 2000, creo que foi, o Festival de Ourense está integrado oficialmente, é socio numerario de CIOF, antes era colaborador. CIOF é unha organización de festivales de todo o mundo e a través desta organización conseguimos poñernos de acordo cos grupos e cos outros festivales para o que tú acabas de comentar. Ofrecerlle a un grupo de Chile, por exemplo, que está a 20 horas de viaxe en avión, a oportunidade de visitar Europa e participar en diferentes países, en diferentes festivales. O formato é similar ao de anteriores edicións, eso sí, co tempo que se vai gañando en calidade, non? Apréndese que cousas non encaixa tan ben e cales é preciso levar a cabo, non? Sí, exactamente. Todo eso tamén está despois condicionado cos grupos que veñen. Non todos os grupos funcionan igual, nin se adaptan do mesmo xeito ao que nos lles ofrecemos aquí, o que nos pretendemos. Despois de 40 anos, o público ourensán, digo sempre, foi aprendendo moito sobre folclore e saben distinguir un grupo de outro, a calidade dun grupo de outro, eso é exixente. Que facemos? Temos a ventaxa de que moitos dos grupos que traemos participan antes en outros festivales. Aí colaboramos con eles, visitámolos, estudamos o programa que millor se pode adaptar ao noso festival e iso é algo que despois se ve no resultado que aquí se obtén. Un resultado que sempre é un éxito tremendo, porque vayas ao Concello, que vayas, conto por experiencia propia, a experiencia de ir gravar a eses concellos, independentemente do concello que vayamos, están cheas as prazas sempre. Sí, a ver, é un espectáculo que, como dicía antes, é moi familiar. Ofrecemos 2 horarios aos concellos, ao final é o concello quen decide a que hora nos aconsellamos e colaboramos con eles, poñémonos de acordo, eles coñecen a forma de ser dos seus veciños e como queren ou como lles vai millor, pode ser ou ben ás 8:30, como pode ser en Celanova ou en Bande, ou senón pola noite ás 10, 10:30, 11, unha vez que a xente se aceou, visita. É un festival ao aire libre, normalmente a temperatura é agradable, os veciños gústalles, é gratuito, que máis se pode pedir? Falamos dos veciños, do público, pero os participantes hai que atendelos, son casi 200 persoas, non? As que viaxan. Exactamente, pois collemos o hotel máis grande que hai en Ourense para aloxar a todos estes, que é a Universidade Laboral, a antiga Universidade Laboral, agora chamase Centro Residencial Docente, en colaboración coa Consellería de Cultura e, por outro lado, a Consellería de Educación, temos ese espacio para poder aloxar os grupos onde están ali, realmente como traer un pobo novo, montar ali un pobo. Ali atendemos as necesidades alimenticias, o almorzo e a comida fan ali, teñen espacio para facer ensaios, para sair a dar unha volta a visitar a cidade, o barrio de Mariña Mansa, que é onde se ubica esta residencia. No mes de agosto, habitualmente, a xente marcha, co que facemos que traíamos outra poboación distinta que tamén lle dá vida a ese barrio, as tendas, os supermercados, os negocios que hai por ali. Sempre nos preguntan, oi, cando chegan os folclóricos, cando chegan os folclóricos?
E sí, un traballo que temos que poñer aí un montón de xente ao redor que sirven de intérpretes, de guías, que os acompañan tanto nos espectáculos como polas mañás para atender todas as necesidades. O Centro de Saúde, o Sergas, tamén colabora con nós para atender cualquier eventualidade que teñamos, ali os levamos. E é un traballo que está aí, que se nota. Xavier, como sempre, un placer, moitísimas grazas. Agardamos por ese primeiro desfile de bandeiras, ese acto que hai no teatro principal, e a partir de aí, pois eso, todos eses días de espectáculo. Pois moi ben, moitas gracias. Invitamos a todos a que participen. Bueno, eu creo que a xente xa o sabe, que esperan precisamente eso, a que cheguen estas datas para acudir a esos espectáculos. Como sempre, moitísimas grazas por estar aí.